Acostumados a ver, grazas Yaiza, como decimos, hubo persoas que acabaron detidas. Bueno, cambiamos de tema porque actuaron na contorna os ladróns do cable, pero agora chegaron a Vigo, atención a este titular, o roubo de cable do alumeado Chegateis, unha rúa totalmente a escuras, E están facendo sempre o mismo, escollen zonas apartadas do centro da cidade, onde haxa poucas vivendas, pouca xente, e así poder actuar con máis tranquilidade, pero que neste caso falamos de que esa rúa quedou sen luz durante máis dunha semana. Non, dende logo, segue sen luz e nós estamos ali. Así que imos contigo, Hilda, porque claro, rouban o cableado e esa veciñanza, inda a día de hoxe, como ben vemos, está vivindo nunha rúa completamente a oscuras. Segue sen luz, son dous camiños, o camiño da Trapa e o camiño da Vía, os que están sen luz, aquí no barrio de Teis, como decídese, a segunda semana, e o que estades vendo aínda está iluminado polo noso equipo técnico, pola antorcha, pero a situación coa que está aquí a veciñanza, sin antorcha, a ver se podemos apagar ahora, é esta. Solo se poden alumar con estas lanternas. Vedes que é o que utilizan para pasear, dende fai, como decides, 2 semanas que se roubou o cobre. Vamos a ir camiñando como facedes habitualmente para que se vexa dende a casa como sería o camiño. E queríache preguntar, Susi, ti sales sin linterna? No, de noite nunca, imposible. No, porque non miras. Tens que salir con linterna, sí o sí. Podemos estar agora con antorcha porque que senón non se nos ve, pero así, sube, que para que se nos vexa como é o camiño. Pero a situación é esta. Vos dadesvos conta a semana pasada e como vos enterades que foi un roubo de cobre? Porque os técnicos o notaron, viñeron os técnicos a arreglar a avería e se deron cuenta, notarían o cableado cortado. Estamos falando dunha zona, como decides, onde as casas están separadas, unha zona rural. Algún veciño, algunha veciña veu algo raro que poida sospeitar? No, a verdad que no. Non notamos nada. Nos dimos cuenta que de repente un día de noite estaba completamente todo a oscuras. Pero non se notou nada raro. Ti decíasme que agora cando pasas o can por aquí que non ves nada, que tens que salir sempre con linterna. Está afectando iso a voso día a día, a vosa vida? Sí, claro, porque de noite te privas de salir, se queres dar un paseo, es que se non sales en coche, che impón esta oscuridad. Tes medo que veña un coche te leve por diante, que non te vexa. Claro, xa non é só peligro a un roubo ou algo, tamén tedes medo hasta un atropelo. Que te atropellen, porque con esta oscuridad ni te mira. Que vives en tercermundista, todo a oscuras, é deprimente. Además é unha zona onde hai moita xente maior. Sí, hai bastante, claro, e xa de noite xa temos a senda verde cerca e de noite nin podes pasear. Xente que sube da senda verde ten que subir a oscuras completamente. Bueno, agora mesmo no grupo que estamos costanos vernos uns a outros, porque... Quedaron atrás xa. É difícil transitar. Bueno, agora volvedes a ver a situación tal cual é, porque agora estamos sin antorcha e que non se ve absolutamente nada. Así levades 2 semanas, sabedes a día de hoxe... Sí, bueno, 2 semanas ainda non fai. Faría 2 semanas a semana que entra. Así todos os días. Co cambio este de horario que anoitece enseguida, pois non vexas. De noite completamente todo o tempo. Pois vedes cal é a situación de total oscuridade. De momento non se sabe cando se vai recuperar a luz do alumado público. Aquí a veciñanza o que pide é que por favor que sexa xa para poder volver facer a vida normal.